Lisardo, me se ve usted enfadado. Que lle pasa, home, que lle pasa? Levo media hora na sala de espera, home. Non sei tanta castaña como dará a cousa. Ai, Dios mío, querido, que barbaridad. Séntese aí a ver. Que tal? Como está, hombre? Como estou? Como está? Estou escangallado de todo. Ai, pois, de traballar non creo que sea. No, home, non. E logo que lle pasa? A ver, que lle pasa para estar tan escangallado? Pásame que... Vostede non sabe que aquí no lugar, aquí aos venres poñen os carteles anunciando as festas. Claro, xa que vai tradición haber por a anunciar os semana. festeixos de Galicia, claro, claro. Pois a semana pasada Sí. puxeron un cartel, Ah, a ver se non lo poñen por aí. e? Vire pa aí. Ostra! Eh. Primeira festa en honra a San Lisardo. Sí, señor. Pois non sabía eu que había festa de San Lisardo, verdad? Sí, señor. Bom, pois mira. É claro, eu vin o cartel e eu, hombre, pon a vez que me fan unha festa, habrá que ir alá. Xa, No. Sí, pero eu... Dame a min que festa que non lle fixeron por usted. Non me faga caso, pero bueno. Ponme duda, ponme duda. Xa parrachá, que máis ten? Xa, bueno, máis vale, ten. O vale. casa que fun alá, oiu, pasei no pipa. Foi á festa? Había muchísima xente ali. Estaba Paco Lodeiro, andaba ali dando botes. Ai, dou bote de No, no, no. Daba botes, daba saltos porque é pequeno e non vía a orquesta. Ah, claro. Botaba. Como é que tivo, Sí. claro. Buah. Xa. Topei-me ali con... Oiu. Pois Que matou su cámara. Topei ali con os amigos da Mili con deliva que non nos vía. Da Mili? Buah. Ostras, que casualidade tamén ir dar coiles alá, Empezamos a contos. Sí. E conto vai. E Cuba Libre ben. Xa. E Cuba Libre ben. Xa. E conto Xa. vai. Xa. Total que claro, viñemos arriba. Xa. E ao final subiron ali ao palco da orquesta. Acabou no palco Hombre, da... e usted xa sabe que me gusta a min bailar. Bailei No. ali o Paquito Chocolatero. me Paquito cago na vida. Chocolatero, bailou ali, sí. Bailei no ali, me cago na vida. Bueno. Espérame. Para, Javicho. Ai, E canto lle virá o conocemento? hombre. Xa sabes que bailou usted ali, quedouse coa festa toda, quedaron os chavales ali... Non, Pasei no pipa ali. pasou no pipa ali. Pasei no maravilla Xa, ali. xa. O que pasa que debeume facer algo de malo o has da Coca-Cola. Sí, o has é moi traicionero. Sí, claro. Ao final houve un momento ali que me mareei. Mareouse? Sí, E a partir do segundo pase da orquesta eu xa non me lembro de nada do que pasou ali. Xa non se acorda de nada? Nada. Nada? Nada de nada, non sei o que pasou ali. Pero pasei no pipa. Xa. Pasei no pipa ali na... Saludo pa Padrenda. Van padrende para Sí, festa. señor. Bueno. Me cago a la vida. Xa, claro. Claro, usted ahora dixo... Pareceulle boa idea, dixo vou ir ao médico e voulle contar que foi unha festa padrenda, que me emborrachei, que me puxen como a outra ali e ven aquí facerme a min perder o tempo. A min que me importa se foi usted a padrenda a festa. Non ve que eu perdo tempo, que estou perdendo o tempo. E ainda por riba non cobrar, perdo tempo, Lisardo. A ver, home, non se enfade que Pero que me teño que enfadar, non me que de verdade. A ver, que no, todos pero é os que días igual, home. eu viña porque lle quero facer unha consulta, home. Quero me facer unha consulta? Quero lle facer unha Ostras, trae consulta cartos, hoxe. Dios mío, alabado sea el señor. Bueno, Claro. bueno, Deixos estar aí que non fixo chollo. Bueno, non, sí, dígame, que lle podo fazer? A ver, dígame, conteme. Pois, Dígame usted, home, para unha vez que cobro. quero que Sí. me borre unha tatuaxe. Como? Pero vamos a ver, pero se usted non ten tatuaje, sabe, que tatuaje? Non tiña. Como non tiña? Non tiña. Pero como ten tatuajes? Desde o sábado teño un. Pero ela como ten un tatuaje do sábado? A ver, se lle estou dicindo que perdín un pouco o conocemento. Non perder de carallo, por qué? A ver, Que? Pero onde fixo o tatuaje, Lisardo? Non me estamos te a asustando, ver, no, mire, porque isto non... A ver, será unha cousiña nun Esto- brazo? No, No. isto, a ver. ¡Ostras, la Virgen Santísima del Amor Hermoso! Pero ¿y esto? Pero... Amada Mónica. Sí, home, sí. Pero, Lisardo, máis que tiene conocemento, por Dios, por el amor de Dios, aparte que animalada de tatu... A ver. Espere, déxeme mirar outra vez. Oi, digo eu... Quen é Mónica? Eu que carallo sei? Ah, vai. Se lle digo que perdí o conocemento, que... Pois se me perdido, que non... Eu que sei. No, a cousa non foi broma, Bueno, Parte non foi ao pequeno. ten que me axudar, eu. Xa, Ten que me borrar aí que os quere que lle médico. que quere que lle faga? A ver, que quere que lle faga agora? Que lle faga? Eu que carallo sei, pois...
bótame unha pomada ou póñame un láser ou un colirio ou eu que sei. Pero quítame... Un láser, un colirio, vamos a ver, Lizardo, eso non é cousa miña, eso tiría que ir usted a un dermatólogo que lle mire eso, eu non... Ni un herbatólogo. Eu non... Para cobrar anda ben ajudo que non chamo o merdatólogo ese. No, pero non chama nadie. Cago na vida, quítame un tatuaje porque se me ve generosa vai me matar. Que debo desde o sábado dormindo coa camiseta por dentro do calcencillo e do cupa a parede para que non me vexa, enténdeme, cago na vida. Vale, tranquilo. Bueno, normal comande, porque eso non é de facer, Lizardo. Home, Bueno, pues mire, vamos a ver, vai me causar a ruína. eu intento facerlle algo, vale? Non intento, non. Bórremo, por Dios. A ver, levanta a camisa que eu teño aquí uns produtos, a ver, apóyase aí na mesa e levanta a camisa. Ai, Dios mío, querido. Vamos a ver que podemos facer aquí, porque esto, cuidado, Ande con cuidado. Pero para que animalada de tatuaje, Dios mío, querido, pero que barbaridade, pero ponte vai. Eu sou moi sensible da piel. Sí. No, teño aquí, A ver, venga, que non hace para tanto. Para aí, aló. Cuidado aí, cuidado. E non terá un chisco de Anastasia. Está... Dios. É que hoxe non a trouxen, E licor café non ten tampouco, non? Teño aquí, mire, teño que sacar un chupito, botellón destes. Non vale que nada que o que teño aquí. O das castañas non ten viño este. Bueno, a ver, home, non sei que xica, veña, ala. É que isto, cuidado, a pinturera das boas, É unha ruína total. O tatuaje... Ai, Dios mío. É que isto non sale moi ben, Espera, eu teño aquí outra cousa, espere. Ai, Dios mío. Isto que... Bueno, non. Que fai? Cago na vida! Vai-me arrancar as costelas! Ai. Bueno, pois... Eu dixen o que pude, mas non... Eu debo estar non se dá feito. Como? Que xa lle borrei aí. Sacouno, saleu. Bueno, a ver, non ten duda. Vale ben, xa disimula bastante. Sí, non ten duda, home, tápese. Tápese. Que pasou? É por que se rin? Non, é que a xente rise por calquera cousa, hombre, lle fa a casa. Señora, home, que se rin, que é unha vergüenza. Ponde vai, tápese. Lizardo, tápese, home, que... Lizardo, sácalo. Me cago en la... A mí non me faltas ao respeto. Como? Vamos. Me cago no precio da gasolina. Pero usted é un desgracia. Pare. Veña aquí. Eu fixen o que pude, que tampouco... Voy a facer un tatuaje. Bueno, Me cago no tipo. Me cago en la madre. Veña aquí, hombre. Pero será posible. Ai, é un mato. Generosa, Lizardo, saúdos a Generosa.